Bueno, Duarte, último te con gotas antes das nosas vacacións de Nadal, non? Sí, xa non volveremos máis, non? Por aquí polo podcast. Bueno, non é verdade. En 2020 non volveremos Bueno, máis. 2020, evidentemente. E bueno, a semana que ven aínda temos un exclusivo para Patreons, non vos esquecer de que se os socios aínda teredes algo máis de contido a semana que ven. Que plans tes logo ti para estas vacacións? Pois nada, tómalo con calma, irei para Galiza de volta nun par de semaniñas e nada, pois ali pasar 2-3 semanas con familia, vendo amigos, mantendo distancia social e indo abrigados ás terrazas e basicamente pois ese é o plan. Non hai tempo non é tempo para moita festa ni moita cea de Nadal este ano, así que bueno, esperemos que o ano que ven sexa mellor. Ti que? Pois este é o meu primeiro Nadal enteiro que vou pasar aquí en Londres. Esta volta non vou a Galicia, creo que me vou a reservar para cando xa a vacina este máis implementada e máis extendida e xa aproveitar pois un teu xeito un pouco máis relaxado. Así que primeiro Nadal aquí, xa estou pensando no menú, non? Que vamos a facer, que creo que vamos a asar un xamón. Estábamos mirando tamén de buscar un boi, que abrir unha peixería aquí moi boa cerca da casa e por fin podo atopar marisco e peixe fresco. Vante poñer de chef ou vai ser parcialmente, vai ser un traballo en equipo. Mixed, okay. Vai ser un traballo en equipo. Pero mirade que para todos os nosos ouvintes que transparentes somos, aquí que informamos das nosas vacacións e todo, non? Sí, porque hoxe, precisamente, imos falar diso, de transparencia. Dentro intro. About Brexit. What's that? Put your flags away, you're leaving, and take them with you if you are leaving now. With the light, with the music, very welcome everybody here. You're joking. There's too much politics going on at the moment. Hi folks, I've developed mild symptoms of the coronavirus. The nose to the left, 432. Would you like a cup of tea? Yeah, sure. Go on, have a cup of tea. Thank you. Xa había tempo que Miguel e eu queríamos facer este podcast, polo menos desde que o Conselleiro de Sanidade da Xunta de Galicia, Julio García Comesaña, dixo nunha entrevista en La Voz de Galicia que non lle ia responder o xornalista á pregunta de cantos rastrexadores había en Galicia, que para que quería saber iso. E cando nos limos eso, pensamos que sería moi interesante facer un programa sobre a transparencia e comparar a cultura da transparencia no Reino Unido coa cultura da transparencia de Galiza e tamén do Estado español. E falamos da cultura e non de lei, porque ante todo isto é unha cuestión de como distintas administracións e distintos gobernos entenden os datos e entenden a información. Sempre nos deu a sensación de que alá os distintos gobernos tiñan unha visión moi patrimonial tanto dos datos como da información que manexan, no sentido de como nós estamos no goberno, pois facemos cos datos o que queremos, facemos cos informes que temos o que queremos e decidimos cando nos convén publicalos e cando non. Pola contra, en países como Reino Unido, nos que hai un pouquiño máis de cultura da accountability ou da rendición de contas, pois algo máis espallada está a idea de que os datos que ten unha administración a fin de contas son propiedade dos cidadáns que son quen os pagan e que nos financian. Entón, desta diferencia é do que queríamos falar esta semana. Non é así, Miguel? Sí, porque que a cultura da transparencia está moito máis arraigada no Reino Unido, vese moi facilmente lendo a prensa e xa non digamos se exerces o xornalismo aquí. Por lei, aquí a transparencia ten dúas patas, por así dicilo. Por un lado, hai unha administración que ten que ser moito máis proactiva, é dicir, que motu propio ten que facer públicos pois os datos que ten e as estatísticas que ten sen necesidade de que os cidadáns fagan unha solicitude. Un exemplo moi claro é o que aquí lle chaman a Office for National Statistics, que ven sendo a versión británica do Instituto Nacional de Estatística, onde hai datos do máis diverso, moito máis actualizados do que un se pode atopar en España e, sobre todo, onde se fai un esforzo por explicar eses datos e por visualizalos de forma clara, ata o punto de que prácticamente a Office for National Statistics ten unha redacción xornalística aí, hai xornalistas de datos que se preocupan de contar as informacións, non contar esas estatísticas e facelas asequibles para todo o mundo. Iso é bo para os cidadáns que poden entrar aí e ler, e tamén é bo para os medios de comunicación, especialmente os pequenos, que en moitos casos pois non teñen
a habilidade ou o coñecemento para descifrar que hai detrás de tanta estatística e ata que punto unha cousa se refire a iso e non a outro concepto, non? Esa é unha parte que afecta non só a ese INE británico, senón, por exemplo, a sanidade pública, que tamén fai públicos moitísimos datos todos os meses. Pero a maiores diso tamén está a pata das solicitudes que fan os cidadáns, é dicir, que un cidadán ou un xornalista pode enviar un correo a unha administración e solicitar pois unha estatística, un informe feito sobre calqueira cuestión no pasado e ten dereito a recibilo. Aí hai un gasto por parte do goberno británico, hai unha aposta por ter xente en todas as administracións dedicadas a resolver esas cuestións e esas preguntas, e todas as administracións, todos os organismos que xestionan, por exemplo, as áreas hospitalarias, teñen un correo específico onde se lle pode mandar pois unha solicitude para saber que está a acontecer pois coas admisións por intoxicación etílica na túa zona. Pero claro, isto tamén hai unha diferenza en canto ás restriccións. No Reino Unido, de acordo coa Lei de Transparencia británica, é moito máis probable que a administración che vai a dar unha resposta positiva e vaya a facer un esforzo por buscar nos seus datos, misturar o que faga falla misturar e dar a información ao cidadán. Mentres que en España, pois as condicións son máis restrictivas nese sentido. Claro, e iso de feito dá lugar a respostas bastante pintorescas. Bueno, se ledes Praza Pública o xornal digital, no cal, por certo, Té con Gotas tamén sai aí cada 2 semanas, veríades que hai bueno, canto haberá un par de semaniñas, non? Publicaron unha noticia na que dicían que despois unha solicitude de información que lle fixeron a Xunta de Galicia preguntando algo, pois, bastante importante, que canta xente faleceu en residencias de anciáns polo coronavirus. A resposta que deu a Xunta foi que terían que reelaborar eses datos e que, polo tanto, reservaban o seu dereito a non responderlle a solicitude de praza. A min iso chamou moita atención porque, bueno, na miña experiencia enviando solicitudes de información aquí no Reino Unido, nunca tal cousa escoitei como reelaboración. Que é a reelaboración duns datos? É filtralos nunha base de datos e combinar dous Excels? Bueno, non me queda demasiado claro. Seguro que na lei está de algún xeito explicado, pero cal levoume a reflexionar un pouquiño sobre a diferenza, non? En como se tratan as súas cousas. Aquí no Reino Unido, se eu lle solicito algo a calquera administración, dá igual o que teñan que reelaborar, mentres ao número de horas que lle teñan que dedicar a eso custe menos en man de obra de 600 libras para unha administración a nivel estatal ou 450 para administracións máis pequenas, reelaboran o que faga falta. Claro. Eu iso teño visto en moitos casos de, bueno, facer solicitudes que sei que lle levaron tempo á persoa que as recompilou, pero é parte do seu traballo e é parte do compromiso da administración coa política de transparencia, non? Entón, pois esta resposta que lle diron a Praza sorprendeume. Neste caso tamén o caso de Praza é particularmente paradigmático porque eles están facendo un esforzo moi grande en poñer estes datos que pouco a pouco van recompilando de distintas fontes disponibles, abertos, accesibles a cara aos seus lectores dun xeito pois millor do que fai, por exemplo, a Xunta de Galicia. Pois sí, e recentemente, bueno, outra noticia que nos chamou a atención saiu tamén en Praza, esta publicouse pois esta fin de semana mesmo, e ten moito que ver coa transparencia. O titular era: a Xunta revela a empresas os datos persoais de quen lle formula peticións de transparencia. En este caso, esa información estaba sendo revelada a empresas pois que están establecendo parques eólicos en Galicia. Entón resulta que se ti es un cidadán da Serra de Outes ou de onde sexa e queres pois ver un informe de impacto ambiental sobre o parque eólico que se construiu ou que se vai construir preto da túa casa, pois a Xunta non só lle vai dicir á empresa que o xestiona ou que se pretende instalar aí que hai alguén que fixo X solicitude de información, senón que a Xunta o que está dando é tamén o nome, o DNI, o enderezo e o teléfono desa persoa. Algo que vai completamente en contra da lei, porque esas solicitudes, a pesar de que a empresa pode saber que se fixeron en caso de que queira facer algún tipo de alegación, a identidade de quen a fai é algo que debera quedar únicamente na administración. E a propia Xunta, de acordo coa noticia que asina David Reinero e David Lombao, recoñece que non ten ningún sentido o que están facendo e que non se pode facer. E dicir, bueno, un pouco o mundo ao revés. Pero isto tamén exemplifica as diferenzas entre
dous modelos, non? O modelo español e o modelo británico. No modelo español, para facer unha solicitude deste estilo, precisas un certificado digital, o cal xa conseguilo pois require uns trámites burocráticos de facer o trámite online, ir a unha oficina físicamente a recoller o teu número, polo menos iso era así no pasado, a última vez que eu o saquei, e se non hai outros mecanismos, pero que tamén son algo máis engorrosos do que no Reino Unido, porque no Reino Unido ti podes mandar unha solicitude desde un correo de Gmail e recibir unha resposta. E non necesitas acreditar que o teu correo persoal. Ti podes chamarlle o teu correo galloso.amo@gmail.com e vas a obter resposta, sen necesidade mesmo de estar vivindo no Reino Unido. Por tanto, bueno, son diferentes formas desde a administración pois de poñer barreiras a ese tipo de solicitudes. Pódense facer as cousas máis fáciles ou pódense facer máis engorrosas. No caso de España, pois claramente son máis engorrosas e no caso da Xunta, moito menos garantistas cando se lle está dando información do solicitante ás empresas afectadas. E realmente a transparencia ao final acaba mellorando moito o debate público, acaba mellorando moito o xornalismo que se fai. Aquí no Reino Unido houve moitas historias super interesantes e super importantes que saíron a raíz de solicitudes de información que os xornais ou os xornalistas lle fan ao goberno. Estou pensando, por exemplo, nunha... É verdade que esta levou unha batalla legal importante, unha batalla legal que durou 5 anos, pero que a magnitude disto tamén é bastante grande. The Guardian solicitaralle ao goberno a ver ou acceder a unha serie de cartas que o príncipe Carlos escribiu a distintos ministros nas cales pois, falaba da súa opinión sobre cousas moi diversas, desde, digamos, os cultivos modificados xenéticamente, sobre o fracking, etc. Cuestións que para él son moi importantes, porque un terratenente no Reino Unido, e The Guardian quería ver se había algún tipo de influencia política, non? Por parte do príncipe Carlos. Bueno, despois é verdade que aquí houve unha batalla legal de 5 anos, estas cartas publicáronse dun príncipe, non? Que, bueno, leva a pensar, mima, isto é un nivel de transparencia bastante alto. O a televisión pública irlandesa, tamén a través dunha solicitude de información, conseguiu que o goberno publicase as mensaxes enviadas nun grupo de WhatsApp interno sobre o Brexit e a cobertura do Brexit. Hai toda unha serie de historias que pouco a pouco se van publicando nos medios grazas a un uso intelixente destas solicitudes de información. E iso, desde o noso punto de vista, serve para mellorar o debate público. Pero, bueno, non son só xornalistas. Tamén no mundo da academia, se alguén quere acceder a datos pois para informar calquera estudo de investigación que estean facendo, podeno facer, e iso chega a máis partes tamén na empresa. Miguel, de feito, ti estiveches traballando nunha empresa que facía moito uso diso, non? Claro, o meu primeiro chollo en Londres pois tivo moito que ver con isto e o vin moi claramente o útil que pode ser toda esta cultura dos datos abertos. Eu traballaba no departamento de datos locais da Press Association, que é pois unha das principais axencias de noticias de aquí. E o que facíamos era producir historias locais de forma automatizada. Isto son así un pouco, bueno, mete medo, isto de robots escribindo noticias, pero o que facíamos era crear como plantillas e esas plantillas ian dar uns resultados ou outros no texto en función dos datos locais que había para cada municipio, porque claro, o goberno británico fai públicas todas as semanas entre 15 e 20 estatísticas novas actualizadas de cousas do máis variado, desde pois casos de feridos, mortes, intentos de suicidio nas cárceres do Reino Unido, esas creo que se publicaban cada 3 meses, ata accidentes de tráfico, intervencións dos bombeiros, intervencións hospitalarias de todo tipo, desde ablacións ata listas de espera nas listas do cancro, bueno, absolutamente de todo. E todo iso está desagregado a nivel local. O cal, bueno, pois permite abrir a posibilidade de crear novos negocios onde mesturas intelixencia artificial, programación informática e xornalismo e eres quen de nun día producir 700 historias baseadas nunha base de datos necesitando só un xornalista, non? Entón son pois novos negocios que poden xurdir desta cultura dos datos abertos. A miña empresa, de feito, intentou crear este tipo de negocio noutros países. Un dos países que analizaron foi España e non foi posible precisamente por unha cuestión de que non había en España suficiente cantidade de bases de datos publicadas polo goberno cada mes como para facer o negocio rentable ali. E aquí no Reino Unido, sen embargo, si funcionaba. E funcionaba non só para que alguén faga cartos, non só
só para que un grupo de 10 xornalistas traballe, senón tamén pois para poñer máis a lupa sobre que cousas se están facendo ben e que cousas se están facendo mal, porque a raíz desas historias éramos quen de ver si o mellor en certo hospital de certo concello perdido do norte de Inglaterra os datos de listas de espera para as operacións por cancro de testículo, por exemplo, pois eran moito máis altos que a media do Reino Unido. Entón iso servía tamén para poñer a lupa sobre a administración e sobre como se estaban xestionando os servizos públicos e para axudar tamén á prensa local a despois pois continuar esas investigacións, porque en moitos casos nós quedábamos aí simplemente na análise de datos e eran os xornalistas locais que nos retomaban e ían máis sobre o terreo e indagaban, non? Entón, eso foi a verdade unha experiencia moi interesante de ata que punto isto pode ir máis alá de, bueno, pois de simplemente responder ás inquedanzas de algúns cidadáns. E bueno, aquí no Té con Gotas pois predicamos co exemplo e queremos ser transparentes. De feito, se queredes saber como nos financiamos, entrades no noso Patreon, patreon.com/tecongotas, veredes que temos 47 persoas que todos os meses nos pagan unha cantidade para manter este podcast e para contribuir a estes debates tan importantes desde o noso punto de vista que damos aquí. Se ti queres ser un destes Patreon, se queres contribuir a apoiar este podcast, xa sabes o que tens que facer. Tens que ir a patreon.com/tecongotas e coller un tipo de membresía que conveña pois a túa situación económica ou que simplemente queiras dar. Desde 2,50 euros, máis ou menos, eso pode variar o cambio ata 10. Hai distintos paquetes que che darán tamén acceso a podcast en exclusiva que publicamos cada 15 días e tamén a algún agasallo un pouquiño pois máis divertido, desde unha taza hasta un imán ou uns colantes. Así que xa sabes, patreon.com/tecongotas. Pois hoxe na parte da entrevista temos a unha convidada que, malia non ser unha galega no Reino Unido, sí que se dedicou nos últimos meses a poñer algo de transparencia niso da fuga de cerebros. Ela chámase Sara Fernández e é profesora de Economía Financeira e Contabilidade na Facultade de Económicas da Universidade de Santiago e é unha das coautoras do informe publicado polo Foro Económico de Galicia chamado Fuga de talento en Galicia, mito ou realidade? Sara, imos comezar xa pola pregunta que vos mesmos vos facedes. Hai unha fuga de talento en Galicia? Bueno, resulta difícil, unha das conclusións é que científicamente de maneira clara non se pode responder a esa cuestión con seguridade na última década. Isto é, desde 2011 a 2020, pois non poderíamos ter números que nos indicasen ou que nos falasen desa fuga de talento. O que nos atopamos é que, cando analizamos os datos, sí que vemos que, en xeral, Galicia o que ten é un movimento migratorio positivo, isto é, entra máis xente da que sale, o cual en principio parecería que un non pode falar de fuga de talento, sino ao contrario, pero cando un empeza a bucear un pouco en todos os datos, o que se atopa é que moita da xente que entra ven do estranxeiro, compensa a xente que sale desde Galicia ao resto do Estado español, que sale mayoritariamente deixándonos un saldo neto aí negativo. Entón, podemos concluir responder a esta pregunta en xeral? Non. Pero se seguimos buceando, sí que quero pararme un pouquiño na parte de Galicia con España, dos movimentos que hai desde Galicia a España. E aí sí que podemos concluir que entre 2001 e 2011 sí que houbo unha moderada fuga de talento. Isto é entendida como que a fuga de talento? Pois como que xente xoven con estudios universitarios deixou Galicia e foise a outras comunidades autónomas como Cataluña, como Madrid, que son as que maioritariamente absorben non soamente o noso talento, sino o do resto do territorio. Entonces, nesa franxa de Galicia co resto de España, sí que hubo unha fuga moderada de talento. De feito, en 2011, que para o último ano que hai datos disponibles, para que vos fagades unha idea, si se calcula a porcentaxe de xente con estudios universitarios nativos galegos que saliron, foron 7. 7 de cada 100. Entón, nesa parte, claro, sí que houve unha fuga de talento moderada, digamos moderada, porque non estamos no 24% de Castela e León ou no 13-14 de Extremadura e Asturias.
Claro, en que dirección vai esta fuga de talentos dentro do propio Estado? Bueno, fundamentalmente vai a Cataluña e a Madrid. Bueno, Baleares tamén recibe bastante talento. O que pasa é que no caso de Baleares pois é difícil tratar de ver as causas, no caso de Cataluña e de Madrid pois está moito máis relacionado, ou creemos que pode estar moito máis relacionado, porque todo isto son cifras macro, non é que nos lle preguntemos a xente fucheste, onde chegas, onde estás traballando. Esa posibilidade de facelo a través dunha enquisa que nos encantaría, pois non a temos, bueno, é porque te fuche, non? Entón, creemos que en boa parte, cando a xente se move, digamos que o que nos dice a teoría que se move ou polos hard factors ou polos soft factors. Hard factors, as condicións laborais. O sea, ter unha estabilidade no traballo, non estamos falando incluso de grandes soldos, ter unha estabilidade no traballo, ter uns postos adecuados o que estudiache ou ter simplemente postos de traballo naquilo no que estás capacitado. E despois, os soft factors pois explicarían cosas como a calidade de vida. Que prefires ir? Pois prefires ir seguramente a un sitio que ademais teña unhas prestacións de servicios públicos que se xen na medida do posible boas, unha educación, un servicio sanitario, sociosanitario, etc. Entonces, que creemos que está detrás de todo isto? Como os datos se basan fundamentalmente en enquisas que recollen a situación laboral, creemos que o que está detrás de esta saída moderada pode ser a situación laboral, a búsqueda de maiores oportunidades ou millores oportunidades. Pero bueno, incluso, comentabas antes que Galiza ten un saldo migratorio positivo no sentido de que entra máis xente da que sae, pero temos algún tipo de información sobre o nivel de cualificación da xente que entra comparado coa que sae? Non. Esa é unha, non, ou nós non atopamos, esa é unha das grandes interrogantes que deixamos aberta, non? Porque o título, a verdade é que é moi atractivo, pero logo pasa un pouco como cando empezas a ler a novela e dices, pero isto non se corresponde, non me están respondendo, non? Ou non me están respondendo como eu quería, porque eu coñezo a fulanito, coñezo a menganito, que se foi, que... Non, entonces non temos esa información. É máis, eu iría a outra información que tampouco temos e que me parece sumamente relevante. Que sucede? Que sucede se a xente, incluso que se vai, ou a xente que entra, vaise buscando postos de traballo que tampouco están adecuados á súa cualificación. Porque, por exemplo, nestos momentos, pois seguramente nos atopemos que nos últimos anos pois hai unha entrada forte de inmigración, poderíamos decir, non teño as estadísticas, pero, unha parte importante procedente de Venezuela, que retorna un pouco debido á situación. Pois o mellor esa xente pois tamén ven con título debaixo do brazo, que nós non temos esa información para decir, pois ven capital humano nunhas condicións similares de formación ao que se marchou. Pero que incluso esa xente o mellor acaba traballando en postos que non que están por debaixo da súa cualificación. Entonces, é como que hai que responder dúas cousas, a nivel de formación e os postos que se acaban ocupando. Ou temos o mellor xente que se marchou de Galicia, pois como estades vos en Inglaterra ou noutros países, e o mellor tampouco estades nos postos adecuados a vosa cualificación. Entonces, non sabemos tampouco despois se esa fuga de capital humano se obviamente, o nivel de formación que se eleva, pois esa sí pode cuantificar, é dicir, pois estamos falando de que se nos vais un talento con máis formación da que ven ou ao revés, pero logo a segunda cuestión de análise, vale, pero estamos aproveitando isto? Porque o mellor veche talento moi formado que acaba desempeñando postos, pois non se vai a mencionar ningún tipo de posto por non descalificar a ninguén, non, pero que non son adecuados á súa formación, entonces boa parte das súas competencias estáse a perder, non se está a aproveitar, por decirlo así. Claro. Esta falta de información sobre a xente que as cualificacións ou as características da xente que sae e que entra é algo particular de España, porque é un tema moi recorrente e que aquí, falando con economistas e moita outra xente sobre a migración no Reino Unido, que dicían é que precisamente un dos problemas é a falta de información, non? Que non chega só con saber canta xente hai no CERA, hai moita outra xente que non está rexistrada e da que non se sabe absolutamente nada.
nada e que iso sería pois o fundamental primeiro para deseñar calquera tipo de política pública. Vos que estudachedes isto, sabedes se outros países pois invisten máis ou fan máis esforzos en saber que tipo de xente está a chegar e cal é o perfil da xente que está a marchar do país? A verdade non podería responderche se os outros países invisten máis nese tipo de digamos, de política cero, é dicir, búsqueda de información para tomar despois unha decisión, que me parece básico, No noso caso, o que podemos decir é que é unha cuestión xeralizada de todos os territorios que estamos en España, é dicir, seguramente preguntas en Asturias, estás na mesma situación, e preguntas en Cataluña, estás na mesma situación. Que sucede? Que o mellor despois o sistema de recopilación de información a través do INE, do Instituto Nacional de Estadística ou do IGE, pensa que esos datos están cubertos por outra vía, o mellor entre todos é o típico de estamos aquí todos e a cociña por barrer, non? E ninguén recolle esa información. É máis, eu penso que non debería ser moi difícil recoller a información da xente que entra, porque hai que pensar que sí que é certo que na nosa comunidade agora hai programas de retorno, temos a un montón de xente que volve de alguna forma, entendas, entre comillas, registrada. Por exemplo, nas universidades estamos recibindo nos últimos anos cos programas estos de bolsas para fillos e netos de emigrantes, un montón de xente que ven a estudiar de toda Latinoamérica, esa xente está registrada, ten unha beca, vai a recibir acreditación, pois creemos que o mellor non costa tanto facer un pouquiño máis de esforzo e seguirlle un pouco a pista, sobre todo nestes momentos en que prácticamente todos temos un montón de información que lle damos gratuitamente ás empresas privadas e que nos teñen xeolocalizados a maior parte do tempo. Entón, utilizar este tipo de información para diseñar políticas públicas, pois non debería ser moi difícil. Non debería, bueno, un fala desde a teoría, non? Pero eu penso que na práctica o mellor un pequeno esforzo de cada X tempo rastrear, porque non pode ser que vos este dando datos de 2011, e que estamos en 2020. Claro. Estamos esperando o seguinte sobre ascenso. todo tendo en conta que esta década tivo moito... E que calquer Bueno, posiblemente tivo moito impacto aí nos movimentos migratorios. Calquer movimento, o sea, calquera no que pensemos desta década, xeneran movimentos de décadas. Eu penso mellor, me vais un pouco do tema de Galicia, non? Pero 2015 a crise do Mediterráneo e Siria, canta xente migrou, é dicir, xenera movimentos de décadas anteriores. E logo chega, o tema de Venezuela que vai con unha saída continuada de capital humano, ben sexa Latinoamérica, ben sexa España. COVID, que pode provocar? É dicir, calquer movimento dos últimos anos, dun ano, é tan amplificado en relación co que nos sucedía o mellor fai 20, fai 30 anos, e claro, cabe pensar que despois da crise, se as cifras que tiñamos no 2011 eran de 7 de cada 100 persoas con estudio universitario, no 2011 pois o mellor aínda faltaba o 2012 o 2013 como consecuencia da crise, e do que veu despois probablemente en 2021 estemos falando de cifras por riba do 7, ou en todo caso manténdose no 7, pero sí cabe pensar que a tendencia foi un pouco por aí, e non hai cifras destos últimos anos. Xa. E bueno, mencionabas antes brevemente comparando con outras autonomías, pero a pesar desta carencia de datos, se nos tiveramos que comparar co resto do Estado e con outros territorios europeos, como lle vai a Galicia na cuestión de perder talento, de que se lle fugue? Bueno, é difícil contestalo, non? Con respecto ao resto do Estado me resulta máis fácil, máis sinxelo, porque isto é moi fácil. Ao final, cando nos falamos dunha media do resto do Estado, isto é como un xogo de suma cero, non? Cando nos comparamos co resto do Estado. Entonces, hai unhas cuantas que ganan e as outras que perden. Non é metade, non? Pero pode haber como 5 ou 6 que ganan e o resto perde. Porque claro, que gana un ou perde outra. Entón, que sucede? Que nos estamos na parte baixa dos que perden. Entonces, perdemos, pero non perdemos o que pode ser outras comunidades. Somos como, claro, ao final, se ti tens que facer unha media dos que ganan e dos que perden, pois unha parte importante ganará e nós estamos entre os que perdemos pouco. Eso nos deixa nunha situación boa. Bueno, pois perder capital humano
en xeral, aínda que sexa co resto do Estado, non sepamos o que pasa co resto, pois supoño que non lle gusta a ningunha comunidade. Sobre todo polo que conleva, porque ao final o que estamos a facer é formar a capital humano con recursos públicos da comunidade que logo emigra. Isto ten uns costes económicos importantes, nos facemos unha especie de simulación, exercicio sinxelo, chamalle de si queredes un brindis ao sol, de estimar. Oye, pois que pasa? Se nos estamos formando a esta xente que se nos vai, estamos pagando de recursos públicos por cada estudiante universitario tanto, quanto nos dá? Pois ao final saenos pois unha cifra importante de custos que estamos mantendo, creo recordar que había un mínimo de 178 millóns de euros ao ano e que se está indo. Entón, esa situación é boa. Pois ainda que non estemos nas cifras drásticas de outras comunidades, por suposto que non é boa. E máis nas condicións nas que está Galicia de envellecemento da poboación, porque fora dos custes económicos hai custes sociais moi importantes. Xente que se vai e que logo os seus pais o mellor quedan nunha política de dependencia que de momento non está coberta. Esa xente queda de alguna forma desatendida, nenos que de alguna forma deixan de nacer. Sociedade civil que se forma, porque con independencia de, insisto, sin saber o que é o capital humano que ven do estranxeiro, cando tes xente, bueno, pois entre 30 e 40 e pico, 50 anos con formación, pois poden xerar unha sociedade civil que reflexione, que pida cultura, que abra debates, que pelexe polo reciclaxe, que pelexe por unha serie de cuestións activas fortes. Eso vaise, volve de vacacións, pero non deixa ese pozo de estar pelexando aquí. Claro. Se nos comparamos, igual non tanto Galicia, pero sí o Estado, con outros territorios da Unión Europea, cal é a situación máis global, digamos, da fuga de talentos? É que ese análise non o podo facer porque nós non comparamos con outra situación da Unión Europea, entonces non che podo falar de eso porque non fixemos un análise máis alá. Que casos pode saber? É que tampouco eu que traballo en temas de emprendimento sí que recordo bastante pois como o efecto positivo, como o feito de ter diversidade cultural nos territorios, é dicir, cando a xente se che vai, pero hai moita xente que tamén ven con formación, eres capaz de xerar oportunidades empresariais diferentes, porque simplemente moitas veces innovar non é ser disruptivo, sino algo que estabas facendo no teu país o levas a outro e dices, aquí isto non se fai, mira, podo adaptalo. Está moi estudiado o caso de, bueno, como sempre está moi estudiado todo o caso de California e demais, e como os inmigrantes xeneran esos espacios que lle chaman vibrants, non? Bueno, unha forma de chamarlle bonita, pero que xeneran unha diversidade que o que fan é abrir novas oportunidades de negocio porque che dan unha visión diferente. Entón, podo compararme con outros sitios? Pois non teño coñecemento e non fixemos esa análise. No pouco que eu lín, o mellor de ecosistemas emprendedores, pois esos casos de Berlín, de xente que se vai para Berlín, de xente que se vai para Silicon Valley e demais, o que che demostra é que ao final ese talento chegando, xenera, bueno, frustración dos talentos que non van a salir aí archimillonarios, pero xenera moitas oportunidades de negocio, un entorno bo para emprender, crear empresas e chamar a máis talento. Así un pouco para resumir, non? Que recomendacións facedes a raíz do informe de cara a intentar previr esta fuga de talentos? Pois as recomendacións son un pouco as de sentido común, é dicir, non vamos a decir nada novo. A primeira, desde logo, a básica que lle chamamos a recomendación cero é medir o fenómeno, cuantificar o fenómeno, porque en estos momentos estáse gastando diñeiro público en este tipo de políticas de retorno, en este tipo de políticas incluso algunhas humanitarias,
de traer a persoas de outros países co talento que veñan, darlles aquí unha segunda posibilidade. Se nos estamos gastando ese diñeiro, pois non costa nada gastar un pouco máis e ver se somos capaces de sacarlle partido a ese talento e que esa xente se vexa tamén recompensada. Entonces, a primeira é tratar de cuantificar o fenómeno para diseñar medidas. E logo o resto de medidas pois pasan fundamentalmente polas medidas que xeneran un ecosistema emprendedor que cree traballo, que cree unhas condicións de mercado laboral apropiadas ao que estamos formando, que poden ir desde incrementar o gasto en I+D+I, pero non o público solo, sino tamén o privado, o de facer que as empresas teñan un maior tamaño, porque as microempresas, está bastante estudiado que non xenera moito traballo, en cambio, as empresas de certo tamaño xa teñen unha posibilidade de despegar, de un crecemento forte, ser nese sentido empresas de alto crecemento e xerar traballo, van desde a cooperación entre os distintos axentes. Es decir, non pode ser que cando nos reunimos as universidades, cas empresas, co goberno, todos nos digan que eu estou buscando este perfil e non o topo. E nós estemos formando a xente, en cambio, que se coloca perfectamente noutros lugares do mundo. Entón, o mellor temos que falar e decir, pois o mellor nos diseños dos grados, nos diseños das FPs, pois o mellor o que temos que facer é ver que estades buscando, que non me digades que tedes que ir a buscar a unha persona especialista en marketing digital a Madrid. Pois porque o mellor aquí somos capaces de facelo, se sabemos o que se busca. En cambio, estamos formando a xente que acaba indo a traballar pois a outro sitio e que aí demostra que sí que sabe facelo, pois poderemos entre todos cooperar. A idea é ser capaces de, por suposto, tratar de xerar unhas soft conditions, é dicir, un entorno, os servicios públicos que ti quedas, pois o mellor eu me volvo a Galicia e gano menos. Gano menos, pero probablemente a miña calidade de vida como un soldo pois poda ser equiparable, pero claro, que logo cando teño que deixar unha guardería para deixar aos rapaces, ou se teño que ir a traballar e o meu pai ten Alzheimer e teño que deixalo nun servicio, nun centro de día, pois ter unha serie de servicios vos que che cubran ese tipo de cuestións. Unha cousa tan básica como a infraestructura tecnolóxica. É dicir, non estamos mal comunicados se nos comparamos co que pasaba fai anos, pero sí que hai zonas onde aínda non tes unha cobertura de banda ancha importante, entonces ti queres traballar 4 días aí e viaxar porque tes que viaxar a Madrid e os 4 días non os podes traballar en determinados entornos rurais, porque non tes ese acceso. Entonces, hai unha serie de condicións que tratan de facer o entorno máis propicio para crear traballo, pero non solamente polas condicións laborais, sino tamén polo que decimos das outras condicións adicionais, e para que a xente queira volver, ou queira vir, sin máis, aínda que non sexa de aquí. Se ti eres capaz de xerar eso, a outra das políticas que propoñemos, que é seguir tratando das políticas de retorno, pois non chegará un momento en que non che faga falta. Eu comparo un pouco cas políticas de discriminación positiva hacia as mulleres. Eu estou moi a favor desas políticas, o que espero que sexan políticas a medio plazo, que logo chegue un momento en que non sigan facendo falta. Pois isto é o mesmo, é dicir, as políticas de atracción de talento, as políticas de retorno, pois a ver se neste interín nos sirven, pero dentro de 10 anos non fai falta falar delas. A xente se vai porque quere e a xente ven porque quere, non porque se vexa empuxada a irse. Claro. E xa para rematar, Sara, no informe, a pesar de que é difícil tirar conclusións pola falta de datos, un dos obxectivos que decides perseguir pois é abrir un debate en Galicia alrededor deste asunto. A nós, que, limos o informe, chamounos a atención a lectura ou o enfoque que elixiron algúns medios, como, por exemplo, pois La Voz de Galicia, que titulaban dicindo que a fuga de cerebros estaba contida en Galicia e que o saldo migratorio pois era positivo no país. Que che parece este tipo de lecturas? Habería algún pero ou matiz que facerlles? Porque así a priori, despois de ler o informe, sonan algo triunfalistas, por así dicirlo, non?
Bueno, a lectura que fan os medios non é a miña responsabilidade. Xa non sei que lectura faredes vos, por exemplo. Entonces, bueno, a veces quedas un pouco decepcionada porque o que sucede é que cada medio pois quedase un pouco co titular que precisa en función da liña editorial que siga. Non sei se iso vos sabedes máis, se noutros países é igual ou non é igual. Aquí, por desgracia, eu de feito penso no vosso ámbito que un gran, como diría eu, que unha gran fuga de talentos foisenos desde o periodismo, desde o xornalismo a outros sitios, precisamente porque houve un momento en que o xornalismo captou probablemente os mellores expedientes que saliron dos institutos, logo non hai sitio para tanto xornalista, non? Cando hai sitio, parece que ese sitio é, como decirlo así, sin ofender moito, é a cambio dun precio, non? É de decir determinadas cousas. Entonces, eu nesas lecturas, pois, como investigadora, pois nesas subxectividades non quixen entrar. Sinceramente, nos procuramos, incluso na presentación, por non dar ningún tipo de titular e ir aos datos. É dicir, mira, que cando queredes saber, isto é o que vos podo decir. E logo cada un, pois, que sexa responsable de publicar o que vexa. Tampouco quixemos facer unha lectura pesimista, porque tampouco creemos que sexa pesimista, ou polo menos hasta que non teñamos as cifras do 2021. Aí o mellor a lectura que hai que facer é pesimista. Ou o mellor, se temos as cifras do talento que está chegando pola parte exterior e vendo onde se coloca, o mellor aí a lectura que hai que facer tamén é pesimista. Co que hai, pois non podemos facer unha lectura nin pesimista nin optimista, é un pouco obxectiva. E logo cada medio de comunicación pois vai a publicar pois en función dos sesgos, digámoslo así, dos sesgos que eleven, porque a realidade é que, bueno, moitos estarán condicionados na súa supervivencia ou no seu día a día polas axudas que reciban. Claro. Pois, bueno, pois con esa reflexión que damos aquí, eu creo que estamos os tres de acordo nestas últimas palabras, así que nada, bueno, o informe pódese ler na web do Foro Económico de Galicia, pois esa é a foto fixa que dan, como ti dicías, despois que cada un saque as súas conclusións. Sara Fernández, moitísimas grazas polo teu tempo. Moitísimas gracias a vos polo interese, que quería decirvos cando empecé, e xa vexo que estamos cortando. Gracias polo interese, espero que isto sirva de verdad para abrir un debate, e non solamente entre as persoas involucradas ou que se sinten máis próximas pois por estar fora ou por ter algunha persona querida fora, sino entre toda a sociedade, para ser conscientes do que nos estamos perdendo moitas veces. Ben, pois ata aquí o podcast de hoxe, agardamos que vos gustase e nada, nos estaremos de volta no próximo Té con Gotas o 6 de xaneiro, a pesar de que xa sabedes que a semana que ven teremos aínda podcast exclusivo para suscriptores. E mentres tanto, pois continuaremos como sempre en redes sociais, en Facebook, en Twitter e en Instagram, e especialmente nas próximas semanas que o Brexit vai estar bastante candente, pois probablemente caia algún que outro fío explicando en que momento estamos. Así que estade atentos aí e xa sabedes que se queredes pois colaborar co noso podcast, se queredes regalar unha suscripción ao Té con Gotas este Nadal, polo apalpador, polo Papá Noel, polo Reis Magos ou polo que celebredes, sabedes que tedes aí o noso Patreon con 4 modalidades de suscripción. Aí está, www.patreon.com/tecongotas. Podedes facervos socios e membros da nosa comunidade e acceder a todo o noso contido exclusivo e, se cadra, se pagades o suficiente, tamén levar algo do noso merchandising.